Unha das épocas máis importantes para os mariscadores está a volta da esquina. Coa campaña de Nadal no horizonte, a Asociación Rañeiros da Ría de Arousa modifica as cotas do libre marisqueo. O obxectivo é regular a extracción de determinadas especies e que non se vexan afectada a súa calidade e o seu prezo nas datas festivas. Bueno, os topes que se van a poñer cara á campaña do Nadal vanse decidindo máis ou menos semanalmente en función dos precios que hai en lonja. Esta semana aumentamos un pouquiño a ameixa xapónica, 1 kilo máis por día, e baixamos o birbiricho. Cara a semana que ven, creo que os socios decidirán xa subir os topes máximos que temos nos plans de rañeiros. Unha das boas noticias que se levaron os rañeiros este ano é a recuperación do berberecho. Por iso, é unha das especies que protexerán de cara ao Nadal con topes máximos. Ao mellor na ameixa fina, na ameixa babosa, seguro que non, porque hai moi pouca cantidad, pero na xapónica e no birbiricho, cara á campaña do Nadal, poñeremos topes máximos. Os topes máximos dependerán de como respondan os prezos nos vindeiros días. Home, basicamente van a ser os precios, máis que nada os precios. Si vemos a final de semana, viernes, que os precios siguen subindo, pois poñeremos os topes máximos, senón esperaremos unha semaniña máis. Pero, bueno, basicamente cara á campaña do Nadal van a ser os topes. A situación do libre marisqueo non cambiou dende que comezou a tempada. Os lombos do Ulla seguen sendo o banco que mellor responde, mentres que en Cabío hai máis escaseza. Este ano vemos que nos lombos, pois máis ou menos de xapónica e birbiricho, temos que outros anos apenas non existía o birbiricho. En Boído pois están collendo os topes, pero con moito traballo. En Cabío moi pouca cousa. Entonces este ano expectativas pois que nos lombos hai en torno a 450, 440 barcos diarios. Eso quere dicir que vamos a esquilmar un pouco máis ese banco polo esforzo que está tendo diario, pero de momento vai nos soportando. Dende Rañeiros da Ría de Arousa confían en que estas medidas favorezan a que a tempada de Nadal sexa boa. Esta será a primeira campaña que xestiona a asociación. Dende a agrupación restan importancia a este feito e destacan que o único que buscan é que a xente poda traballar día a día e ter unhas xornadas dignas.